Moi boas, mister, que tal? Antes de nada, vamos a falar un pouco esta semana xa do último encontro, un encontro pois que ao final sí que se xogan moitas cousas, non está nada decidido aún nas plazas altas e sobre todo xógase contra o Vilalonga que necesita gañar sí ou sí para ter esas mínimas opcións para salvarse. Como ves ti o equipo? Boas, o vexo ben, o vexo a vitoria do fin de semana sentounos moi ben, estar no segundo posto, resultados, bueno, evidentemente o equipo está moi ben de moral. Fálame un pouco, atopaste con un excompañeiro técnico, tamén foi o teu adestrador, Alberto Mariano, que coñece moi ben o teu estilo de xogo, coñece moi ben a todos os xogadores do Estradense e seguramente vai a ser un partido moi complicado na casa do Vilalonga. Sí, bueno, é un compañeiro, un amigo, foi meu entrenador, fun o seu axudante, bueno, el coñéceme, eu coñezo a el, bueno, evidentemente desexamos o mellor todo o clube. A nivel do partido, pois espero un partido de moitos nervios, o que suele ser unha última xornada de Liga, ele xogándose moitísimo, nós tamén. Bueno, espero que sexa como partido con Valladares, que aínda que había esa tensión, non pasou nada, é fútbol, hai que divertirse, este é un deporte, é certo que pode haber unhas consecuencias, un descenso deles, ou que nós acabamos quedando cuartos, que pode pasar, que sería unha decepción moi grande por ambos clubes, bueno, hai que saber reaccionar a eso, pero bueno, espero un partido de moitísima tensión, de nervios, de errores, seguramente se cometan moitos errores, porque por esa tensión, ese nerviosismo, nós quizáis, pola situación que tenemos, non temos tanto nerviosismo encima, porque ao fin e ao cabo non estamos xogando playoff, como podría ser, o caso de que aí sí que sería moi parexo, temos que xogar con eso, temos que xogar con que eles van a estar pensando máis tamén en outros resultados, bueno, vai ser un partido emocionante, unha terceira que está sendo preciosa, moitísimos equipos xogándose cousas, entonces, bueno, a disfrutar dun fin de semana. Ahora hai que falar dun tema que se leva falando toda a semana, tanto na prensa como por todos os lados na estrada, que é o mero feito de que o equipo ten unha pequenísima posibilidade de clasificar para a Copa do Rei se o resultado dase, porque primeiro hai que xogar o encontro, a día de hoxe non hai nada asegurado. Como ves o equipo, en que estado anímico se atopa tras enterarse desa noticia? Pois realmente igual, hai moita ilusión por ser segundo, é un campeonato no ano do centenario, é moi ilusionante, eu xa lles expliquei que eso queda na historia, eso vai quedar aí, é importantísimo gañar, para nós é importantísimo gañar, porque vai quedar, é moi bonito cando ti quedas na historia dun clube. Creo que se ao fin e ao cabo perdemos e acabamos sendo cuartos, vale, vamos xogar un playoff, que histórico, o ano centenario, vai ser moi bonito, pero vamos chegar con mala espiña, entonces para nós é importantísimo gañar. Bueno, o da Copa do Rei xa sería, bueno, o colofón, sería moi bonito, estamos aí octavos, temos que gañar, só van os 7 primeiros, bueno, tendría que ser unha carambola, pero evidentemente sempre poden pasar cousas, non se sabe, impagos ou calquer cousa que accedamos e temos que ser os primeiros que poden estar preparados. Entonces, bueno, para nós, xa o levamos dicindo toda a semana, é moi importante gañar o partido, para Vilalonga tamén, bueno, pois vai ser un partido emocionante. Xa para rematar, varios dos xogadores están a unha tarxeta de quedar suspendidos po seguinte encontro, que sería o playoff. Como preparas ti algo tan delicado como moitos xogadores podían quedar sin xogar a ida do playoff? Bueno, pois sendo un equipo maduro. Temos que ser un equipo maduro, temos a sorte e a ventaxa de que temos moitos xogadores en plantilla preparados para xogar, temos a sorte tamén de que todos os xogadores son ofensivos, que non deberían de ter problema para aguantar 90 minutos ou 70 ou media hora no campo sen facer unha tarxeta, non é o mesmo que se tivéramos os 4 defensas, que aí, bueno, te entrarían máis dúdas, son extremos, son puntas, Epurrúa, Jaichenko, Gamarra, Raúl, xente ofensiva, bueno, temos a baixa de Elías, que é unha baixa importante, suerte que Sergio Preto xa está moi ben, bueno, a intentar competir da mellor maneira posible. Moitas gracias. A ti.